Listo, moi ben. Moi bons días a todas e a todos. Moitas grazas por estar aí novamente. Como sempre, darei o resumo primeiro da Xunta de Goberno e despois contestarei as preguntas que me sexan formuladas. Bueno, como ven sendo habitual, un primeiro capítulo foi de convalidación de gastos extraordinarios con motivo do COVID-19, basicamente compra de equipamentos consistentes en máscaras e en equipo para o servicio de bombeiros. En segundo lugar, tamén se abordou dentro deste capítulo a instrucción que xa se colga hoxe na página web con relación aos establecimentos de hostelería para a entrada en esta segunda fase. En terceiro lugar, se deron diferentes licencias de obras, unha en Conxo, outra en Formarís, outra na Travesa da Susana, na parroquia de Marrozos. Aprobouse a proposta da concelleira delegada de Igualdade a convocatoria do programa Compostela Territorios das Mulleres, que salirá a licitación a súa realización por un importe aproximado de 75.000 euros. Tamén a proposta do Concello Delegado de Medio Rural se aprobaron unha, dúas, tres, catro, cinco actuacións incluídas no Plan de Obras e Servicios que é financiado o 80% pola Diputación e o 20% polo Concello por un importe aproximado de 1.100.000 euros. Desas actuacións incluyen dúas pistas polideportivas no lugar de Carregal da parroquia do Eixo, a rexeneración do vial de comunicación na rúa Santa Teresa Jornet, tamén a consolidación e millora da ponte de Vidán, que é a obra máis potente por un importe de casi 450.000 euros, tamén dun parque infantil no Coto dos Olmos, e tamén dunha senda peonil en Paredes de Laraño. En todo caso, mañán creo que ten previsto unha comparecencia o concelleiro delegado e, polo tanto, el concretará e ampliará os detalles. En outro orden de cousas, faise unha proposta de renovación ou de prórroga por 6 meses do contrato coa empresa ferrovial Servicios con relación ao servicio que presta nos centros socioculturales, mentras non se licitan o novo contrato, e tamén se aprobou dentro do programa EDUSI a convocatoria da redacción do Plan de Mobilidade Urbana Sostible. Como é sabido, o anterior data do ano 2010, polo tanto, procede a elaborar un novo plan que probablemente xa tería que estar elaborado anteriormente. O plazo de redacción deste documento é de 12 meses e o seu importe son 200.000 euros. Tamén se aprobou a recepción do local de servicios múltiples a carón do Colexio de Lavacolla. Tamén dentro do plan do POS adicional se saca por 260.000 euros un proxecto de acondicionamento da mellora do viario entre a parroquia de Barciela e a parroquia de Cesar, que vai desde a Nacional 550. Por último, se toma conta de unha aportación adicional de 91.000 euros por parte da Diputación Provincial dentro do mesmo plan para servicios sociales, que lógicamente se toma nota e se decide en que programas se incorporarán esos 91.000 euros que se unirán ao 1.145.000 que aprobou de crédito suplementario o pasado pleno da Corporación Municipal. Por a miña parte, isto é o que dou de sí a Xunta de Goberno. Contestarei agora as preguntas e logo tratarei de facer unha reflexión final, se me acordo, claro.
Paula, da COPE. Quería pedirlle unha valoración ao alcalde sobre como está indo en Santiago a fase 2. E tamén que lle parece que aínda non pode haber circulación entre provincias. Vamos a ver, primeiro, de momento é moi cedo para falar de como vai a fase 2, porque acaba de empezar aqueles elementos máis afectados, sean terrazas, restauración ou incluso comercio, pois abría hoxe ás 10 da mañán e de momento non teño noticias de ningún incidente. Con todo, estou convencido de que todo irá ben, ou moi ben, porque, bueno, se está vendo que ao longo de todo este proceso hai un comportamento moi responsable por parte da población e dos profesionales e, polo tanto, espero que non desmerezamos ao longo destas 2 semanas de fase 2. Tamén de Paula, quería saber a súa opinión sobre a apertura en xullo do turismo internacional e que protocolos se seguirán. Bueno, os protocolos non os indicará o Ministerio. Era o que todos contábamos. Os hotéis de Santiago todos estaban recollendo reservas a partir do 1 de xullo e, polo que teñen falado comigo, a súa intención era abrir a partir desa data. E, bueno, canto antes se faga público esa apertura, e canto antes se habiliten corredores seguros, canto antes se clarifique cal é o nivel de exigencias, millor. Eu que conste que eu contaba con que esa apertura se producira xa na segunda quincena de xunio. E, en todo caso, espero que a comunicación entre as diferentes comunidades autónomas de España, porque o turismo que primeiro imos a recuperar é o de proximidade, e se fora posible unir a Portugal dentro dese proceso, eu confío con que na segunda quincena de xunio este operativo. Do outro, pois, lógicamente, as normas estaremos todos a espera das que vaya dictando o Ministerio, caso de que se manteña o estado de alerta, ou as diferentes comunidades autónomas, caso de que a competencia, si se levanta o estado de alerta, pasaría ás propias comunidades. Pensa que o chamamento ao turismo nacional e internacional por parte do Goberno terá eco en Compostela? O turismo cultural sairá mellor ou peor parado que o de sol e praia este verán? Ben, eu espero que teña éxito e creo que terá éxito porque temos moitas ganas e necesidade de movernos. É verdad que hai un sector de población que o das persoas maiores que probablemente van a ser o máis reacio a viaxar. Eu, desde logo, se hai algo que penso que terá éxito en Galicia é o turismo portugués e o turismo español. Eu creo que a recuperación do turismo máis internacional vai ser un proceso un pouco máis lento. Do último, non me atrevo a facer valoracións sobre quen salirá menos mal ou millor. O que sí espero é que en Santiago e en Galicia a recuperación sea intensa, entre outras cuestións, porque o peso do turismo nacional no conxunto de Galicia é moito maior que o do turismo internacional. Non é exactamente ese o caso de Santiago, pero sí así no conxunto de Galicia, e, por tanto, creo que nos veremos beneficiados. Canto ao turismo cultural ou turismo de sol e praia, pois non o sei, porque é evidente que o turismo de sol e praia, todas as medidas de seguridade que se están dictando, de momento todos estamos a espera de ver como funciona todo eso, que non vai ser fácil. Ten información sobre a previsión de actividade no aeroporto de Santiago? Non, o que sabemos é que se está recuperando e todas as compañías nos están plantexando a recuperación dos seus voos xustamente a partir do mes de xullo. Por lo tanto, ainda hai compañías das que non temos información, algunhas delas que non estaban operando anteriormente xa fixeron público que van a operar, como é o caso de Volotea, pero o que sabemos en xeral é que todas nos están plantexando a recuperación da actividade no mes de xullo. É evidente que a recuperación non vai ser instantánea e de golpe, e é evidente que se non se abre a circulación de persoas antes, pois as compañías aéreas non van a poñer avións para que viaxen baleiros, polo tanto, hai un mecanismo previo que se ten que recuperar a mobilidade entre as diferentes comunidades autónomas. Por certo, antes houve unha pregunta que creo que era de Paula que deixei
sin contestar que é a mobilidade interprovincial. Hombre, eu espero que, alo menos, no ámbito galego, se non é esta semana, para a semana que ven, se poida recuperar a mobilidade interprovincial. E, desde logo, o vería moi positivo. De Manel Pardo. Alemania tivo máis de 100 contaxios entre a xente que acudiu a unha misa. Aínda que non é competencia súa, dado o número de igrexas da cidade, falouse co arzobispado sobre algunha cuestión? Sabe se teñen algunha previsión? Bueno, eu supoño que a previsión que teñen é a que temos todos, que é o cumprimento da normativa. Por lo tanto, as iglesias non deben funcionar con máis do 50% do seu aforo. En moitos casos, incluso esa limitación non é necesaria, hai que ter cuidado especificamente en determinadas celebracións que non suelen ser a de domingo a domingo, suelen ser máis ben determinadas celebracións puntuales, bodas, bautizos, primeiras comunións, funerais, festas. Eu creo que en esas celebracións especiales é onde hai que poñer un esforzo especial e unha atención especial. E, desde logo, os propios ciudadanos debemos estar moi pendientes de esa cuestión. Ramón de Onda Cero. Comerciantes do casco histórico preguntan por que só poden acceder a axudas para adecuar os negocios a través do consorcio que chegan a un 40%, mentres outras axudas que non son do consorcio chegan ao 70%. 80%. Bueno, ese é un tema que estamos falando co consorcio. Nas axudas do consorcio, efectivamente o consorcio aporta só o 40%, pero en cambio a subvención pode ser de 12.000 euros. É dicir, hai unha maior axuda, unha maior cantidad, pero un menor porcentaxe. No caso do resto da ciudad, as axudas son dun tope de 5.000 euros, pero poden cubrir hasta o 80%. Efectivamente, é un tema que nos preocupa, que estamos falando co consorcio, porque vai haber unha nova convocatoria e trataremos de que non exista, digamos, esta diferencia no tratamento. Pero hai ese factor positivo de hasta 12.000 euros e hai o factor negativo de que só é o 40%. No resto da ciudad o límite son 5.000 euros, pero ata o 80%. A verdade que temos, digamos, este desaxuste consecuencia de que o Concello sacou primeiro a súa convocatoria. Nos pensamos que o consorcio, cando sacara a súa, se iba a xustar a convocatoria municipal, pero eso o consorcio reproduciu as bases da convocatoria do ano pasado. E Dainoa Gasar, que lle parece que a Xunta solicite que Galicia sexa unha das comunidades que primeiro saia do estado de alarma? Non me parece razonable, tendo en conta o nivel de contagios que estamos a vivir en Galicia. En este momento temos unha situación bastante positiva. Hombre, eu son partidario de que o estado de alarma sea común para toda España, porque hai, por exemplo, un elemento que a min me preocupa, que é o desplazamento da población. Eu entendo que a comunidade autónoma ten graves limitacións limitacións legales para poder limitar ese dereito das persoas. Eu non me imagino que a Comunidade de Galicia poidera cortar o paso a unha persona que viñera de Madrid ou de León ou de outras comunidades que están en un escenario inferior a Galicia. Por lo tanto, aí, tendo claro como se soluciona ese problema, eu entendo que Galicia pode ir en fases máis avanzadas, como de feito está sucedendo que outras comunidades. Ora, o de levantar o estado de alarma, bueno, é que eu son partidario de que o estado de alarma sea con carácter xeral para toda España. Estaba dando unha volta porque non tiña pensada a contestación a esta pregunta, porque é moi difícil e ningunha comunidade autónoma ten competencias para limitar a circulación de ciudadanos de outras comunidades autónomas, ni siquiera entre ciudadanos de distintas provincias da propia comunidade autónoma, e eu penso que ni siquiera entre ciudadanos de municipios diferentes. E, por lo tanto, ese é un tema que debe ser valorado convenientemente. Nada máis. Se non hai nada máis, eu simplemente retomo algo do que falamos o que saliu en algún momento destas declaracións. Entramos na fase 2 e en cada fase nova que damos
cada vez o peso da responsabilidade é máis compartido polo conxunto da ciudadanía e polo conxunto das empresas, dos comerciantes, dos hostaleiros, pero de todos e cada un de nós. Debemos ser conscientes desta responsabilidade, na medida posible de facer un uso prudente das novas posibilidades que se nos ofrecen, porque, volvo a repetir, mentras vayamos avanzando, ainda que sea un pouco máis lento do que nos gustaría, todo vai para mellor, pero se un momento determinado, porque se produce un brote novo, ou un rebrote, ou un retroceso, pode ser moi negativo para a moral, para a economía, para a confianza. Temos que recuperar o sector turístico. No caso de Santiago representa o 20% da nosa economía, no caso galego un 12%. Temos que recuperar o sector servicios, que é un sector ampliamente mayoritario dentro da economía galega e compostelana, e o elemento da confianza é absolutamente determinante. Por lo tanto, non nos debemos agobiar se nos parece que os pasos que damos hacia adiante son máis lentos do que a nos gustaría, e en cambio si nos debemos preocupar moitísimo, moitísimo, de non dar ningún paso atrás. Por a miña parte, máis nada, moitas grazas a todas e a todos por estar aí, e desexo que todos e todas estedes ben, que é o máis importante.